Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. O pasado domingo día 19, desde o Templo da Cultura en que xa se converteu a Sociedade Cultural Albor, as xentes do redor nun precioso e inesquecible acto presentamos o número 19 da nosa revista Nós, a xente do redor. Polo que nesta madrugada reemprendo unha vez máis este espazo das madrugadas. Neste caso, abro este novo ciclo coa rigurosa quenda co que o veño facendo revista tras revista. Co magnífico poeta Xavier Franqueira, que nos regala neste número o precioso poema O labirinto da noite, ao que tentarei poñer voz. O labirinto da noite. Esta que se espalla sobre nós é a mesma noite de onte que volveu, hoxe e que tamén virá mañá. Esta que espreita tentando agocharse de todos aqueles que a perseguen é a mesma noite de sempre, salferida de luces, acougada e melancólica, entretendo a lúa enredando coas sombras, amenazante, inmensa, sen fronteiras. Podemos escoitala cos ollos pechos, podemos abrazala cun espírito dilatado polos sentimentos. A súa escuridade é a linguaxe dun universo virtual que construímos para sentirmonos protegidos. O seu afastamento é unha voz que esvara por todos os recunchos doutros corpos. Esta noite que apenas xa tememos é un canto enxendrado polos beizos trementes do silencio. Esta noite ama os astros que alumean e aqueles que prenden nunha luz para desgarrala do seu ceo. Esta noite, sen que nin siquiera nos decatemos, ámanos tamén a nosoutros, que a entregamos ao tempo para que forme parte dos nosos máis escuros, íntimos desexos. Gracias, Xavier.